No pleno pasado aprobouse unha moción conxunta, un conxunto de propostas que se lle traslada ao Goberno municipal para que as operacionalice, e as dote de orzamento e as poña en práctica. O Partido Popular rompe con esa actuación e solicita un pleno extraordinario para que nos posicionemos sobre a criminalidade e a delincuencia. Precisamente cando a Audiencia Nacional condena unha vez máis ao Partido Popular por corrupción. A preocupación do Partido Popular pola criminalidade e a delincuencia é moi selectiva e ten un ollo cego nun sistema de corrupción sistemática que está extendido en todos os niveis da administración, o local, o autonómico e o Estado. En realidade é un xeito de criminalizar a pobreza, de redundar no castigo e no punitivismo e de sinalar de maneira moi contundente a colectivos desfavorecidos. O Partido Popular manexa os datos e a información nunha estrategia moi semellante a de Securitas Direct, non? Unha información moi sesgada pois para vendernos a súa mercancía. Instrumentaliza unha demanda veciñal para despregar a súa axenda política que non aporta unha solución ao problema. E emplazamos tamén ao Partido Socialista a non dar bandazos, porque un día fala de episodios puntuais en importancia e outro día fala, efectivamente, da tolerancia cero coa ocupación. Ben, a nos gustaría ver tolerancia cero coas persoas en casa, tolerancia cero co acoso inmobiliario, coas empresas parapoliciais, cos fogares que viven por debaixo do umbral de pobreza. Queremos, efectivamente, convivir nunha cidade sen medo, por iso entendemos que hai que traballar na prevención, hai que traballar na loita contra a desigualdade, hai que traballar para manter a vida nos barrios. Para Marea Atlántica, unha cidade sen medo é unha cidade tamén onde as persoas non teñen angustia vital por saber como chegan a fin de mes, por saber como van pagar un aluguer, e tamén unha cidade na que unha persoa non se sinte excluída, non se sinte sinalada, non hai homofobia, nin hai racismo.